Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe temos unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Imos aló. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán. Como estamos, xentiña? Hola, ben, Moi ben, estamos ben. Sabedes que eu estou sempre moi ben acompañado. Tedes ganas de comezar? Moitas. Por suposto. Pois veña, non tardamos máis. Imos aló. Onte fomos de ruta en bici. Fomos todos, incluído Edi. Unha maravilla, o río pa un lado, as pedras pa outro, a chavasqueira. Foi unha ruta que estuvo ben, eu xa fixera porque son de Ourense, pero houve xente que non e gustoulle. Moi ben, os compañeiros ben, porque son competitivos, entonces íbamos a ver quen tiraba o outro ao río. Bueno, non pasou nada. Algún que outro rasguño, pero non chegou a sangre ao río, nunca mellor dito, que levábamos ali a dreita. Sí, sofriu porque non sei se non sabía andar en bicicleta ou xa non se acordaba ou tal, pero Edi ao final fixo ben as cousas. Que eu, pero bueno, non pasa nada, levantouse. Comezamos aí como sempre, co pescozo, e imos ir agora a un lado e outro suave, vale? Acercando a orella ao ombreiro. Eso é, movimentos curtos, suaves. Cambiamos agora, levamos o queixo hacia abaixo, suave, e hacia arriba, sin estender moito o pescozo. Eso é, vamos agora cos ombreiros. Abrimos aí os brazos. Bueno, agora que estou notando un pouco aquí as maniotas nos brazos, será da bicicleta de onte ou... Da bicicleta serían as pernas, dos pero... halteres. No, pero bueno. da tensión, do medo que pasei. Do medo que pasei. Cambiamos. De non querer caer polo río abaixo, verdad? Claro, tú apretas o manillar para frenar. É que Claro. sodes moi competitivos, entón claro. Eu facía moito tempo que non iba en bicicleta, eh? No, Eu creo que- se che ben cando caíches, Pero bueno, e como se chamaba a ruta? A do colesterol. Ese mesmo, abrimos e cerramos, fomos por aquí, por Ourense, na ruta esta do colesterol, como a digan aquí. Ao longo do río, miño. Pero Demos bueno, en verdad non se chama así, ou sí? Bueno, non, pero os da nosa xeración chamamos así. así, ó, arriba, abaixo. Si eres moi novo non sabes. No, sí, eu algo tiña oído tamén. Eu nunca fun, O sea, Non te fixas pero que hai moita xente camiñando por ali a de cintura, certa edad. sí, a verdad que cruzamos con bastante xente. Espero que non nos reconoceran. Apartaba. A verdade é que íbamos super equipados, porque co casco, Home, eu nunca cos tal vi. guantes e todo, bueno, cas luvas. Cando vin a Edi cas gafas de sol, dixen, bueno, isto xa é postureo, Agora sí. Cambiamos. postureo demasiado. Postureo, hai que ir, vamos. Hai que ir pro. E A a foto mochila. para a rede social, non? E a mochila de beber auga tamén. Claro. Ai. Pero bueno, estuvo ben, hai no que repetir, Sí, a verdade que estuvo ben. Está ben. Temos Mira, 40 kilómetros para a próxima. Bueno, Sí, non non contes sei. mentiras tampouco. Xuntamos as pernas. Cantos irían aproximadamente? Eu non me acordo. Non sei, que che diga Raquel. Non teño nin idea, nunca fixen esa ruta a pé. Foi un pasiño chulo. Estuvo ben. Despois lle tomamos un café. Vosotros Cambiamos. seguichedes e a volta parachedes. E temos que dicir que esta vez, verdad, que tomando café, quixo Anxo pagar, pero ao final chamaronlle casualmente por teléfono e tampouco. No 2026 non pago nada todavía. Pulsos e nocellos. A próxima. Sí, algún día será. Sí, Hacia adentro. Cambiamos de pé. Xa vos conto agora que a clase vai ser movidiña, vale? Bueno. Hacia adentro. Cheiranse problemas. Non, ímolo facer ben, No, pero yo- vai haber movimento. Moi ben, rematamos agora a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento. Agora o que imos facer é dous exercicios, vale? 45 segundos, o que imos facer é un poquinho de marcha. Comezamos aí. Eso é. Cada un o seu ritmo. Mais ou menos como o paseo de onte. Que a marcha do colesterol. Eso é. Imos aumentando un pouquiño, elevando un pouquiño máis os xeonllos, movimento de brazos.
Eu cando xa levo un rato xa non sei nin o que fago. Se moven as pernas, Eso se é. moven, non entendo que está facendo. Esa coordinación. Jesús. Últimos segundiños. 3, 2, 1. E agora imos cara aos lados, vale? Aí, abrindo e cerrando. Eso é. Eso é. Perfecto. Marcha. Marcha. Moi ben, moi ben. Vou Imos cantar agora coordinados, despois sí, non podo. señor. Xa melloramos. Do ano pasado este xa hai unha melloría, Pois espérate para o siguiente, xa. Ai, pero contas con estar aquí, ti? Home, aquí polo menos sí. Por lo menos 5 anos. A ver se me chaman para dar as campanadas para o ano tamén. As badaladas, chaval. É verdade. Nada. Podíamos ir Seguimos, todos. últimos segundos. Non que capaz nos fan subir ali o campanario como Eva Iglesias e bueno. Da igual. 2, 1, perfecto. Ben, xa entramos en calor, un pouquiño a pouco. Agora, o que imos facer? Fácil. Exercicios, 30 segundos cada exercicio, imos descansar 10 segundos aproximadamente e imos cambiar. Entón, son exercicios que nos vai implicar bastante movimento e cando acabemos de facelos, volvemos a repetilos, de acordo? No, en Dúas serio. series, 30 segundos cada exercicio de descanso, vale? Non. Non tiña gana dela e a clase era moi dura para as ganas que eu tiña, así que, bueno, cando Edi explicou os exercizos, sobre todo a táboa xa do principio, era como, non quero, non me apetece nada. Ben, imos comezar co primeiro, que vai a ser o agachamento isométrico, que xa sabemos como é. Agachamos o cu, estendemos brazos, xeonllos non sobrepasan a punta dos pés e aguantamos aquí a posición, vale? O lombo recto, facendo respiración. Eso é. Menos mal que xa fumo na bicicleta. Collemos o marillar da bicicleta. Isto casi é minimoto. Mantemos. Últimos segundiños. 2, 1. Vale, perfecto. Imos a esteira, vale? A bici de antes deulle carreiras o Edi pa vir hoxe moi chun, con moita enerxía. Así que vaya modiño, Imos a posición de táboa e o que imos facer é tocar diante, vale? Fora da esteira. Imos tocar aí 30 segundiños. Vamos alá. Eso é. Moi ben. Vedes a estrella que o fai cos xeonllos no chan. Se nos costa moito así. Eso. Tocamos e volvemos a posición de inicio, vale? Mans debaixo dos ombreiros. As pernas estiradas. Si non podemos, pernas flexionadas no chan. E traballamos todo o corpiño. Últimos segundos. En serio. 2, 1, vale. Relaxo de segundos. Pois nada, ahora xa con todo o tempo que levamos traballando aquí, pois levamos todos un ritmo espectacular. Imos aproveitar que estamos aquí para facer os famosos burpees. Últimos segundos de descanso. Colocámonos, acordade. Metemos as mans debaixo dos sombreiros e levamos os pés ao lado e arriba. E non podemos quedar así un rato. Non podemos, veña, vamos alá, 30 segundiños. Dámoslle, todos a vez, estriña. Collemos e imos aló. Arriba, e brincamos. Moi ben, Estrella. Sí. Ánimo, Raquel. Ai, a Raquel está desfondada. Si nos costa moito así, o que facemos é meto un pé, meto outro e arriba, vale? E se non queremos brincar, non brincamos. E se non queremos facelo, non podemos non facelo. Hai que facelo, non vos quixedes. Ai, Dios mío. Último segundo, última. Ala. Vale, perfecto. Quedamos no chan, chicos. Como che deu un pouco a risa, o fuelle pérdese e ata logo, Mari Carmen. E así nos pasou, porque eu tamén houve algún que me escaquei un pouco. Bueno, eu os Barplis temos unha relación de amor-odio.
e odios cando os teño que facer, o quero moito cando nos facemos. Boca arriba, quedamos boca arriba. Metemos as mans debaixo no cu, a zona lumbar ben apoiada, pernas estiradas, e o que imos facer é cruzar, vale? Cruzamos aí. Ai, que relax. Importante, zona lumbar sempre apoiada no chan, completamente apoiada. Si se nos empeza a despegar, A ver si me vas a dar levanto mano. máis as perniñas, vale? Eso é. Abro e cerro. Ai, Apretamos aí ben o embigo cara adentro. Mira, a min doen máis pernas, Isto de andar en bici e despois adestrar no... sí. Últimos segundos. Si non, non íamos na bici. Ai, Jesús. Vale. Ben, recollemos. Nas tesoiras parei un pouco porque non sei, non estaba cómoda. Tirábame das pernas, do abdomen, non estaba nunha postura cómoda e parei. E imos pasar agora a un exercicio que tamén nos vai implicar o traballo do abdomen. Vamos a colocar as mans debaixo do cu, tal como estábamos, e agora estendo e empurra hacia arriba, vale? Empuxamos cara arriba. Como se que as plantas dos pés quixéramos tocar o teito. Eso é. Moi ben, sí señor. Eso é. Fantástico traballo. Bueno. Ahora sí estoy... Veña que vamos pola mitade. Como que pola mitade? Ai, ai. Mira, isto me ven pa meu. Pa miña barriga menopáusica. 3, Ai, 2, 1. Sí que pasa. Vale. Moi ben. O Edi dicía 10 segundos de descansos, de 10 segundos eran 5, e despois dicía 45 segundos, parecían 3 minutos, non había maneira. Entón, claro, un vaise afogando. Espera que xa. No, a mí non me sabe me fon. fon. Tú non te Pedir queixas papas, por qué? Ah, esto nada. Vale. Agua liviana para ti. Chicos, chuntamos os pés e cas mans aquí diante. O que facemos é despegar o peito do chan, vale? Apretamos os glúteos e despegamos o peito do chan e volvo. Os pés xuntos e apoiados. Eso é, moi ben, Estrella. Si nos costa moito así, axudámonos incluso das mans, vale? Eso é. Importante, apreto o glúteo Xa se para non apreta dañar a só. zona lumbar. Dúas últimas. E última. Moi ben. De acordo. Descansamos uns segundiños. Oxe, Edi, eu penso que dixo, vou nos matar a todos. E así fixemos 1000 cousas. Quedamos nesta posición de xeonllos e o que imos facer é acabar en agachamento, vale? Intercambiando xeonllo e agachamento. Imos comezar ca perna esquerda e despois na seguinte volta ca perna dereita. Vale? Veña, Vale. xeonllos, colocámonos e comezamos cos 30 segundiños. Imos lá, mantendo o cu abaixo, vista ao frente. Eso é. Moi ben. Genial. Moi ben, Noemi. Ánimo. Estamos a fazer de maravilla. Se nos costa moito así, tamén podemos coller un pau da escoba e levantarnos, con de el. acordo? Fa ver se te aburres de pedirnos Ou repeticións. mesmo cas mans. Axúdome cas mans. Última. Ai, que me mato. Vale. Descansamos. Moi rápido me pasou todo. Os 30 segundos de exercicio non me pasaron rápido, pero os 10 de recuperación, ese sí. Estamos preparados? Non. Ui, noto a respiración aquí, o ambiente está cargadiño, Vale, xa quedamos mirando para lá. Vale. Pés separados a anchura das cadeiras, cuiño cara atrás, xonllos non sobrepasan a punta dos pés, lombo recto, miramos e aguantamos aquí 30 segundos. Gustaba máis ir en bicicleta, verdad, Estrella? Home, polo que nos veas sorrir. Disfrutábamos máis do paseo de onte que isto. E os paxariños, e a auga. Aguantamos, ánimo, apretamos ben. 10 segundiños. Tres, 2, 1, moi ben.
relaxo abaixo. Que moito repetir, moitos 30 segundos, moito burples, moito pa aquí palo, a modiño. Desde logo que o corazón chamase cardio, pois sí que pon a 100 o corazón, non hai dúbida ninguna. Tócanos a táboa, tocando. Ánimo. Ai, Xa dixen que esta clase iba a ser movidiña. Hai que darlle un pouquiño de movimento ao corpo, vale? movidiña Non todo se vai ser asusta a halteres. realidade, non se asusta, movidiña. Veña, posición de táboa, colocámonos e comezamos aí. Cas mans, eso é, toco e volvo a posición de inicio. Vixiamos que ese cu non este apuntado hacia arriba, nin a pelve hacia baixo. Raquel, baixa un poquinho o cuño, aí, eso é. Moi ben, Estrella. Eso, Noemi, perfecto, Anxo. Tres, dos, un, vale. Relaxamos atrás. O Edi corre sin matábo así, porque eu levanto moito cu, porque me é máis sinxelo facela, pero pilloume, sabes, eu intento... Pero non pode ser, píllame sempre. Pois agora quedan os burpees, non digo nada. Veña, empezamos desde abaixo, de acordo? Colocámonos Vou ir desmayando, e vai. imos con 30 segundiños de burpees. Preparados, listos, imos alá. Veña. Para lucir hai que sufrir. Ai, eu xa luzo así. Estupenda. La madre. Grabade ben as caras, eh? Non podo. No seguinte. Veña, seguimos un poquinho máis, un poquinho máis. Isto é sanísimo. 2, 1, genial. Veña, boca arriba, boca... Ai, grabade as caras, ven, que... Hai algún que parece un poema. Ole! Ben, Veña, colocamos as mans debaixo do cu Ai, e acordamos, levamos as plantas dos pés cara ao teito, de acordo? Veña, flexión e arriba. Eso es, empuxamos cara arriba. Eso. Moi ben. Xa non hai risas, eh? Non choramos por a vergoña, pero senón... Estás a facelo moi ben. Non vos rindades, vale? Na casa igual, eh? Veña, que nos saltamos o exercicio das tesoiras que viñan antes que este, pero non pasa nada porque recuperamos agora. Ai, por qué? Vale? Relaxamos 10 segundos. separa un pouco o cu do chan, non se nota moito porque o teño grande, pero facer faigo, levanto do chan. Metemos as mans no cuiño si queremos. Ai, E señor. abrimos e pechamos. Eso é. Pasando unha perna por riba e a seguinte vez por abaixo. Veña, que xa queda menos. Home, tal cadra tamén. Ai, Estrella queixándose, eso novo, eh? Que? Eso novo. Home, logo. Últimas. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. 10 segundos de descanso. Ímonos colocar boca abaixo. Por qué? Porque toca o exercicio das lumbares. Xa vou. Xuntamos pés, Mira. Como re... apretamos glúteos Que, e tampouco te suben as despegamos o pulsacións. peito do chan, de acordo? Ah, sí, señor. Estamos. Bueno, Veña, estás collemos horrible. aire, mira, estamos a suar xa. E arriba. Moi ben. Os pés xuntos, no chan. Apreto glúteos. Envigo cara adentro. Cada vez que elevo o peito do chan. Moi ben. Sigo uns segundiños máis. Dúas. E a última.
Moi ben, genial. Que alegría. Non rematamos todavía, quédanos un exercicio e unha volta máis. Por qué? Porque sí, porque hai que Trae cumplir. un pau que lle damos con él. Acordádevos, quedamos na posición de xeonllos Dimito. e agora imos ca perna dereita, de acordo? Subimos ca perna dereita. Estamos? Ánimo, va. Non estamos, non. Collemos aire e imos alá. Perna dereita. Eso, e volvo. Moi ben. Axudámonos cas mans, se nos costa moito. Sí, agarrámonos o aire. Estrella, non subimos de todo, vale? Quedamos en posición de agachamento. Eso. Ale, sin maos. Mira, sin maos. Veña que estamos a rematar, ainda queda unha vueltiña máis. Ay. En serio. Ánimo. Pero que che fixemos? Eu non o entendo, de verdad. Estades castigados por deixarme atrás onde a bicicleta. Vale, perfecto, moi ben. Veña, teño unha boa noticia, de acordo? Non repetimos, pero sí que imos a cubrir este tempiño que nos queda, imos a facer un pouquiño máis de abdominais, de acordo? Cambiamos unha voltiña por uns pouquiños máis de abdominais, así que volta a esteira, xuntamos as plantas dos pés, levamos os braciños cara atrás, collemos aire e soltamos, flexionando a cara adiante, de acordo? Eso. Raquel, hai que subir, Hai que facemos forza no abdomen e imos cara adiante. A mí a próxima poñeme unha corda. Bueno, e despedímonos de Raquel porque mañá non vai volver. Durou unos 3 sesións, Raquel. Últimas, vamos. E última. Genial. Vale, xa quedamos, aproveitamos xa, démolo todo, nesta clase démolo todo. Pois sí, se tuvemos que facer uns abdominais coas pernas abertas que eu non son capaz de subir. Non subía. E despois intentei que subira e tampouco subía. Pero xa subirá. Ben, estiramos brazos, estiramos pernas. Traballar, non sei se traballamos, pero risas abondas, Eso pos músculos da verdad. cara. Mira que relaxa isto. Sí. Mira, que ahora podes levar as Din pernas. que ríndonos traballamos moitos músculos, non? Non podemos pasar unha clase de risoterapia, pasar dos burpees. Ben, Non agora vou ver ben, non. agarramos o ollo dereito, levamos cara ao lado esquerdo, estendemos brazo dereito, estendemos a perna de abaixo, miramos cara a man. Bueno, eu xa dixen que iba a ser movidiña, foi movidiña, pero traballastedes moi ben, Aí, Queixándovos, pero bueno, o importante é... a confianza. Eso é. Cambiamos. A ver. Ai. Ai. Creo que é a primeira vez que escoito a Estrella queixarse, Non, non me queixo. Temos que facer un día gimnasia facial. Así Sí. poner as caras raras por os músculos da cara, para que se vayan as enrugas. Ai, se fora tan fácil. Levamos xeonllos cara a nós, recollemos, dibuixamos círculos. Cambiamos o sentido. Miña nai querida. Despaciño, imos colocándonos de pé. A ver se me terman as pernas, que entre a bici e os tranganillos de hoxe. Subimos os brazos. Imos a un ladiño, aguantamos aí. Ti preferías a bicicleta, verdad, Estrella? Sí, porque paraba. Cambiamos. Ai. Volvemos ao centro. Collemos aire. E solto, doblando a cintura. Deixamos caer o peso do corpo. Xunto as mans, imos cara un pé. Aguanto aí. Voltamos. Anxo. Estás fundido, que? No, estou perfecto. Ainda daba 3 voltas máis. Volvemos cara ao centro. Imos cara arriba, despaciño. Moi ben, moitísimas gracias por estar un día máis con nós acompañándonos aquí en Pulso Activo. Xa vedes que empapamos la camiseta.
Lembrade de manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño, porque vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben. Ai, Ai, quedamos cansadiños, Ai,